demostracións de oficios tradicionais e venda de produtos artesáns. A Feira de Artesanía de Outeiro de Rei xuntou na súa 8ª edición preto dun centenar de artesáns. É unha das feiras quizá que máis mantén o que a xente que hai aquí sea artesáns, porque si é verdad que as feiras están resultando un pouco máis así, como non moi puras, pero esta sí que é verdad que está sendo bastante, promocionando bastante artesanía. A rúa convértese no lugar de encontro entre creadores e visitantes de todas as idades. Da cerámica, tamén como con el torno e como daba vueltas e todas as cosas que los críos tampouco la habían visto. É maravilloso ver isto da artesanía en coiro, en pedra, é moi bonito, moi bonito, a verdade é que sí, que fai falta máis disto. Ademais de impulsar a comercialización da artesanía, a feira serve para concienciar a poboación do valor do produto feito a man. Para empezar a poder facer artesanía hai que ter amor ao arte. Son muchísimas horas de traballo sin recompensa máis que ao público. Máis que a xente que che dice pues, que bonito, que agradable, que gusta mo que faz, é a única recompensa, porque a recompensa económica non existe. Venía un poquito a eso, pasar o tempo e pasarlo bien, e ayudar tamén un poquito a colaborar con as ferias, verdad? O que máis pena me dá é que se perdan os oficios, que había as cousas de antes, que agora a ver se volven a resurgir outro pouco, polo menos para que vayamos os máis novos, que ainda que non son moi novos, recordando o que deixamos atrás. Dionisio Aboal leva uns 40 anos amosando como compoñer instrumentos musicais cara ao público. Moi complicado, porque a veces non podes ter nunha feria, pois terte un torno ou algo similar, ¿no? Porque a veces non podes, a ver, dobrar unha madeira, aquí non podes ter unha máquina para doblar, ou etc. Pero bueno, lo que se podemos demostrar, de haber semimontado, e aquí, pois, le damos el remate final. A mostra tamén acolle degustación e venda de produtos de alimentación. Es básicamente miel e produtos de la colmena, propóleo, polen, cera, todo lo relacionado con las abejas. La verdad que la gente se para e pregunta y bien. Vamos comer a Baixa Santa Isabel e ven, un día estupendo, pensamos que iba a chover, pero non choveu. Cando os postos dos artesáns profesionais, hai un espazo dedicado aos maiores residentes en Outeiro de Rei. Nos utilizamos materiais reciclados e facemos cousiñas no tempo de manualidades, non? Ali na residencia. E despois cooperamos un poquinho co concello e poñemos o noso posto aquí para que tamén eles formen parte da comunidade, claro. E ademais de visitar a feira, o programa de actividades incluía un percorrido turístico por Outeiro de Rei. Y el bus turístico, al igual que ha funcionado el tren turístico en la Ribera Sacra, vamos a probar, esperamos que funcione, siempre tiene un atractivo. No nos vamos a coger el autobús y nos vamos a ir a ver todo el entorno, porque no conocíamos esta zona. Lo he visto en internet, vamos, que eran las ferias, que había fiesta y eso, y hemos dicho, bueno, pues nos acercamos. Un paseo en bus a media tarde y volta a feira.